Luis Emilio Batallán está en folga de fame dende o luns 27 de agosto o obxectivo de denunciar públicamente os recortes que está sufrindo a sanidade pública galega. Recortes, todos eles, aprobados e dirixidos, di o cantautor e médico, por Alberto Núñez Feijóo. Unha folga por unha actitude de dignidade personal ante un abuso, ante recortes na sanidade pública e dar o traballo á privada e personalmente contra Alberto Núñez Feijóo, que penso que é un burócrata austericida sin alma e polo tanto é unha folga motivada por recortes sanitarios e, sobre todo, o ERE, tamén fraudulento, que nos fixeron a min e a máis de 600 médicos en Galicia, que nos mandaron para casa con trampas e que os teño no Tribunal Supremo. Espero ganarlle, pero claro, como a xusticia é lenta, xa me cansei un pouco de estar esperando o fallo judicial, non? En relación a ese ERE fraudulento, Batallán di que lle filtraron información do Consello de Contas que lles dá razón aos médicos, que confirma o desmantelamento da sanidade pública na nosa comunidade. Básicamente, defender os dereitos de todos os profesionales, de todos os compañeiros mal pagados e defender os intereses dos cidadáns que están sufrindo recortes na sanidade pública, igual que fixeron con nós, están facendo actualmente tamén con compañeiros, vamos, que os recortes están... Este é un gran presidente recortador e creo que non é digno de presidir Galicia, unha persoa que non ten sensibilidade social, nin o único que apunta son os números e despois hai persoas detrás deses números que pagan as consecuencias das súas decisións políticas. Unha folga iniciada este luns e que continuará ata que o seu corpo aguante. Teño pensado chegar hasta o remate. É unha actitud contra o abuso do poder, que en este caso é un caso clarísimo, e que os políticos teñen que darse conta que están pagados por nós e que non poden facer o que queiran. Teñen que facer as cousas según o que manda a lei e a xusticia. É como cando Rosa Parks, me recordo un pouco cando Rosa Parks en Chicago dixo que non lle cedía o posto no seu asento a un negro, a un blanco, digo, e aí empezou un pouco a loita polos dereitos dos cidadáns de color. De alguma maneira eu estou facendo unha postura, en ese sentido, unha postura individual e personal, porque creo nas actitudes persoales en defensa da dignidade da profesión dos médicos e da dignidade da xente, non? Unha folga que está realizando no Colexio de Médicos de Pontevedra. Batallán quere deixar claro que se trata dunha decisión de carácter persoal, xa que non vai a tolerar máis o abuso do poder político en temas tan sensibles e necesarios como a sanidade pública.